Parabéns, primeiro nada. Non sei que valoración faz do partido, que creo que ninguén esperaba nun partido no céspede de hoxe ver 9 goles e caeron 6 do Arenteiro. Sí, a verdade é que de inicio, pois tal e como estaba o campo, presupónese un partido que non sei se de poucos goles ou non, pero bueno, de balón parado, de xogo moi interrompido. Bueno, sí que é verdade que cando encaixamos o primeiro gol ves un pouco todo costa arriba, porque ves que vai ser moi difícil poder pois, ter un pouco de iniciativa ou poder chegar á área contraria máis aló do xogo directo, pero bueno, sí que é verdade que o empate tan pronto, pois sí que creo que, bueno, deu-nos moita enerxía e, bueno, a partir de aí que, pois, creo que foi un partido igualado, que, bueno, pois, creo que en un par de non sei se acertos nosos ou erros deles, pois, bueno, condicionouse moito a noso favor, e, bueno, tamén é verdad que na segunda parte o encaixar o gol tan pronto, pois bueno, tivemos esa personalidade para aguantar ese tramo malo que tivemos, e bueno, partido 4-2, pois bueno, creo que tamén fomos superiores, daba a sensación de que cada vez que lanzábamos, pois era unha ocasión, unha chegada, nada, a valoración evidentemente positiva, porque bueno, para nós é o primeiro importante os 3 puntos, pero bueno, creo que tamén ese ver que aquí en casa volvemos gañar e sobre todo pues, ese número de goles que para casi metimos máis goles nun partido que en toda a temporada. Que chaves despois do partido, lógicamente o empate de Ferreiro prácticamente cos 2 minutos do gol do Real Vilés ten que ser unhas chaves importantes, pero tamén a fame que se llevou o equipo de o que decías, cada vez que lanzaba ides a ese erro, ao corpo a corpo sen medo, a buscar facer o gol, malia que xa ides por diante no marcador, tamén a xente nova, non? Que entra no partido e tamén se sinte parte disto, non sei onde pos as chaves de hoxe. Bueno, un pouco todo, creo que evidentemente o empate tan pronto permite, bueno, pues non sei se tranquilizarnos ou seguir un pouco vendo que o plan de partido era ese, tamén creo que foi parece que non, pero bueno, outro día xogar en casa con un campo mal estado, pois hoxe fomos capaces xa de acostumarnos, creo que antes que eles ao escenario que tiñamos que facer, que outro día costounos un pouco máis, hoxe xa sabíamos o que nos íbamos a topar, e bueno, foi incluso peor do que esperábamos, e bueno, logo tamén, pois a xente que vai entrando do banquillo, pois o equipo non cae, tes posicións dobladas, podes facer 1000 planteamentos distintos, podes adaptarte un pouco ao que vaya pasando no campo, porque, bueno, ves que tes material e ves que tes, sobre todo, número, que ao final que era que tamén nos estaba faltando nestas jornadas. No prepartido, ven de dicir Dani, agora o técnico do Real Vilés, que non quería xogar ningún dos dous adestradores, non sei un pouco como foi esa conversación, que nos contas do prepartido, a charla co colexiado, esas cousas. Bueno, pues un pouco o que di el, pues ao final creo que os dous somos xente que quere que o partido sexa máis normal posible, que non dependa de tanto do estado do campo, de posibles erros que podes atoparte, pois como foi no terceiro gol noso, unha situación que ao final condiciona moito o partido, si que é verdade que por nós pois bueno, sí que como entrenador creo que todo entrenador querría que o campo estivera en boas condicións e falamos iso, bueno, unha vez que falamos co árbitro, pois sí que el en ningún momento deu pé a suspender, no primeiro momento pues, dixo que se estábamos de acordo nós, logo que non, entón, bueno, logo tamén entendo que el terá que poder justificar moito suspender un partido porque hai certas zonas do campo en mal estado e, bueno, foi unha decisión que tomou o árbitro. Eu entendo que Dani pues, que ixe do estado do campo que hoxe diga que o meu equipo competiu nese campo, pero se fora ao revés, el diría que ele habían competido nese estado e que eu diría que o campo non ha digno da categoría. Entón, bueno, ao final creo que o resultado condiciona o que teñamos que dicir os dous, e, bueno, para ben ou para mal, é o árbitro o que decidiu, e, bueno, por ben noso, pois, decidiu ben. A última que fago, non sei se houve que inculcar durante a semana certas cousas de ter que gozar da chuiva, de gozar das pozas, de lanzarse a lama, non sei se tiveches en algún momento da semana que traballase cos futbolistas. O que te dicía antes, o sea, non poder facelo porque ao final pues, o campo de entrenamento sintético é xusto tamén dan as horas que entrenamos, tampouco chove moito, pero ao final sí que bueno, axudou moito xogar a semana pasada xusto o partido que xogamos. O campo estaba aínda peor,
pero sí que outro día co Atleti pois non éramos capaces de buscar tanto balón á espalda deles, sí que é verdade que na segunda parte o vento que hoxe non había, outro día sí que estaba na nosa contra e costounos un pouco máis, pero bueno, sí que, repito, non tanto a semana como partido que disputamos, que creo que nos vale, o sea, o que perdimos outro día, pois seguramente xe podemos decir que o gañamos por haber xogado tan seguido neste escenario 2 veces seguidas. Hola Jorge, boas tardes e parabéns pola victoria, primeiro de todo. Xa máis alado de como se supo adaptar o equipo ao terreno de xogo, creo que hai 2 momentos claves neste encontro, que son o 0-1 e o 3-2, onde, sobre todo nese 3-2 tamén, que queda moito a segunda parte, non? E como que o Avilés parecía que daba un paso adiante, creo que ya hai que dar moito mérito ao equipo, saber poder rectificar, non? Poder repoñerse a eses dous tantos. Entón, bueno, parece que eso fai que o equipo, despois deste mercado complexo, parece que está máis unido que nunca, non? Bueno, a ver, eu creo tamén que o equipo en ese sentido unido sempre estuvo, creo que tamén é injusto moitas veces cando falamos pois dos que marcharon ou dos que veñen ou de que o equipo era mellor e peor, tamén creo que é un pouco injusto por a xente que marchou, porque hai xente que marchou pois, por falta de minutos ou por falta de, bueno, por buscar outras oportunidades, a veces, bueno, creo que non conscientemente, pero como que faltamos o respeto a xente que xa non está, pero bueno, sí que é verdade que ao final o que chegar a xente nova que eu creo que sí que é verdade que aumenta non o nivel, pero sí a experiencia, sí a competencia interna, pois bueno, ao final o xogador que está no día a día pois ve que o equipo ten máis ferramentas, ten máis posibilidades, bueno, pois cree que é máis posible co que tes, pois conseguir os resultados. E bueno, logo sí que é verdade que creo que foi o outro día na roda de prensa que dicíamos que o equipo estaba xerando ocasións como para un día que saía todo ben, pois meter moitos goles. E ese foi o que pasou, porque ao final pois o gol de Bastida pois un balón por arriba, de Ferreiro un golazo, ao final o de Chuca pois outro día que hai unha área pequena é moito máis fácil que esa, mete de interior perfecta hoxe. Bueno, tamén é verdade que o equipo creía, pero tamén é verdade que entendo a parte do outro equipo que cada vez que te pos por delante estás esperto no partido que te meten un gol mellor. Entón, bueno, é moi difícil tamén na outra parte el repoñerte aos goles, ese tipo de goles, que parece como que, bueno, se fagamos o que fagamos, estes tiran de medio campo van meter. Entón, bueno, unha suma de todos, e, bueno, tamén é verdade que outros días, pois, o dicimos que tivemos moitas máis ocasións ou ocasións antes, non conseguimos, e ese foi ao revés, que cada que chegábamos, pois, metíamos gol. Hoxe podíamos destacar a moitos xogadores, poderíamos destacar o Hatri de Mingo, poderíamos destacar o golazo de Ferreiro, o golazo de Chuca, hai moitos nomes propios, pero gustaríame tamén destacar un como é o nome de Cuellar, onde a primeira parte sí que é certo que non estuvo atinado, sempre pois, non estaba sabendo adaptar o encontro, non? Como estaba sendo, nesa segunda parte foi totalmente distinto. Todos, ao mellor, agardábamos que fora o primeiro cambio, como noutras veces pois nos ten acostumado, pero hai que darlle moito valor, non? O esforzo do rapaz nesa segunda parte. Sí, sobre todo creo que non hai ser humano mellor que Cuellar neste equipo. Creo que eu dos xogadores que máis nos alegramos todos de que haxa tido un partido así, porque a verdade que é un auténtico ser de luz, todos os días con el, pois, disfrutamos moito, todos o queremos moito, e, bueno, todos creo que queríamos que el fixera un partido así para ver se por fin, pois, bueno, vemos ese Cuellar de moito nivel que ten, que por tramos de partidos o demostras, e, bueno, necesitamos que sexa moito máis regular, porque é capaz de facer as cousas que fixo hoxe, pero, bueno, máis a lo de tal, bueno, está aquí Mingo que tamén tuvo bo día, creo que Brais, o sea, fixe un partido escandaloso, o sea, que ao final seguramente pois non chame tanto a atención. Creo que Dani hoxe cando entrou esos 20 minutos que leva sin xogar máis dun ano, pois bueno, ao final ves que un xogador de nivel, que Bilal, que Chuca, que hoxe xa, bueno, ao final ves que todo o mundo está aportando. Creo que máis importante, ao final a confianza que temos agora mesmo, a unión que temos, a competencia interna que agora mesmo pois ves que calquera vais a axudar, ves que calquer día que un baixe vai estar xogadores para poder suplilos. O mellor é hoxe un pouco ventaxista decir isto, pero bueno, está o esforzo dos xogadores, está quen poida dudar desos xogadores, dese corpo técnico, que lle podemos decir de aquí en adiante? Non creo que nadie haxa dudado dos xogadores nin
nin do cuerpo técnico, o sea que non teño nada que dicir, simplemente dar gracias aos meus xogadores, ao meu cuerpo técnico e a xente que creo que está toda co equipo, se non está, seguramente que agora suban o autobús de novo. Para mí, para rematar, para a semana, pois, enfrentamento directo en Talavera, non? Un partido complicado. Podemos considerar unha final ese partido en Talavera? No. Si non consideramos final o Talavera na primeira volta, hoxe estamos a 3 puntos, a 2, a 4, que sexa esta final de semana. Isto que hoxe podes ganar 6-3, mañá podes perder, pode ver aquí o Tenerife como campo está así 4-3, que isto vai ser moi largo. Eu creo que sí que é verdade que fai nos falta gañar, evidentemente pues son duelos directos, pero parece unha tontería, hoxe gañamos o golaveraje o Avilés, e ao final o ves como algo remoto, pero estamos a 6 puntos deles co golaveraje gañado, como, bueno, ao que se despista aquí vamos a chegar de atrás nós con moita forza, evidentemente, pois se gañamos a semana que ven vai ser máis fácil ver que estamos aí xa, pero que fai un mes parecía que íbamos a facer playoff, fai 2 semanas parecía que isto era un desastre. Eu xa te digo, tranquilidade, calma, que bueno, que ao final o galla que gañemos esta semana que ven, pero que se perdemos ou empatamos, que podemos gañar o Tenerife de sobra, que nos poden meter 6 goles o Tenerife de sobra tamén, pero que a semana que ven iremos a Ourense e podemos gañar, que ao final isto é moi largo, o que temos que estar competindo para ir sumando de 1, de 3, se hoxe leváramos un punto, pues tendríamos que ir a Talavera con máis urxencias, pero que iba a ser outro partido para poder competir, ata que cheguen a xornada 30 a ver onde estamos, e que na xornada 30 xogamos contra todos os da nosa liga con todas as comillas do mundo, e como que chegues a 6-7 puntos de distancia, pues como gañes os 2-3 partidos como gañamos, vas a estar aí as últimas 5 xornadas. Eu entendo a parte de que todo o mundo quere estar fora do descenso desa, entendo a parte miña, que como que eu quero sempre botar balones fora, que para que a mí non me carga xente, pero que é verdade, que isto é moi largo, e o equipo está competindo, é capaz de sumar de 3, de 1, perdenados 3 partidos, pero que somos capaces de moito máis, e sobre todo, a mí o que máis me importa e levo defendendo durante 5 semanas que a xente cree no que facemos. A partir de aí, o fútbol, pois, logo é moi caprichoso, nos poderá a cada un no seu sitio.